¿Y dónde estamos? Estamos en Biarritz. No pueblo de miña nai. Mirade que aquí que lavadeiro antigo e é fonte tamén. Sí. Porque viñemos a ver a nosa casa que nos tocou en herencia a miña nai, que é esta. Vinde, papi e mami. Que ten esta entrada aquí. E a casa xa vedes como está. Que a temos a venta con aquel hórreo. Vou dar un room tour. Bueno, aquí isto está fatal. Pero bueno, a casiña é pequeniña e é moi bonita porque ten este patio aquí. Aquí un corredor. Vedes? Aquí ainda ten miña tía vacas aquí metidas, que agora mismo non sei onde está. Ten esa entrada pa finca e por aquel lado que vistes tamén ten unha entrada pa finca. E por aquí, nestas escaleiras que hai aquí, que ainda me vou, que hai moita silva aquí de viola. Aquí, aquí, a finca é hasta lá ao fondo, hasta aquel árbol de lá. Bueno, ahora non se ve ben. Aquí, eu viña aquí, a estas escaleiras, cando era noviña, a pensar na miña vida. Mirade a casa. Wow! Un room tour sin pensalo, Témola a venta. Témola a venta. Corredor. Aí hai un... Nos chamamos de cargadeiro. Non sei como lle chamades vos. Forquilla, horca. Mirade. Aquí temos cousiñas. Isto, o bo é que é concepto aberto. Palá había a cociña, que aquelo é unha... aquí hai moitas posibilidades. Pero ten ese tellado que está aí todo fastidiado. E bueno, xa vedes, o chao de madeira. Por este outro lado, a ver se dou ido, vese onde estaba a cociña. Pero dame medo. Sí que se va pasado. Vedes aquí? Aquí, aí. E esa é a entrada que vimos no camiño. Aquí era onde estaba a cociña. Ten aí unha ventanilla. Aquí é unha alacena antiga. Mirade o que me encanta a min é estes azulegos. E que debía haber a cociña de leña. Aquí non chegamos a vivir nunca porque era unha barra. Pero está con moitas posibilidades, abaixo e arriba. E bueno, eu digo, por si hai alguén que lle gusten as casas vellas con finca, porque ten unha finca pegadiña a casa con hórreo, xa sabedes, estamos nós aquí. Xa mo decides e punto. Digo vos, a ubicación, isto está en Sirarga, Beariz, rayando coa provincia de Pontevedra, co concello da Lama. A ver, estou baixando as escaleiras. Aquí, a finca, por aquí non se dá pasado, porque temos aquí todo, pero vou ir por outro lado e vese a finca. Mira, ali anda a miña nai dando voltas. Este é un patio guapo. A parte de abaixo, vedes, este é unha corte que ten cemento aquí no chao. Esta ten cemento. E aí ten unha porta que dá pa finca tamén. Por adentro. Ui, non se ve nada. Non se ve nada. Pero, e aquí, a parte de abaixo é isto, máis isto. E non sei cuántos metros pode ter, creo que terá 50 ou así. E aí, bueno, aí ten outra porta. Aquí luz hai bastante. Inda que parezca que non. E ali hai outra porta tapiada. Papi, vamos a enseñar a finca. Por ali, por aquel lado. Aquí podese por unha cancela. Mira, por este lado, vese a finca aí. Vedes. E ten entrada para coche. Desde a carretera entrase por aquí co coche. Aquí podíase facer incluso un garaxe neste cachiño, aquí. E vedes a finca. Vinde vos, papi, vinde hasta aquí. Mirade, o hórreo. Porque aquí hai unha illa de hórreos. Pero bueno, o noso é este. E a finca é todo
esto enfrente da casa, que este a casa, hasta eses árboles que aí hai un riachuelo, un regatiño. Aquí a casa non se ve porque hai ese salgueiro que hai que cortar. Pero bueno, eu penso que é unha casa preciosa, porque me acordo de miña abuela que viña pa aquí, pa esta roquiña de aquí, e sentábase aquí a mirar o horizonte. Antes, mirade, o hórreo. Antes víase, o hórreo está perfecto porque ten o tellado perfecto. Xa non lo quería comprar, pero o hórreo non se pode sacar de aquí. Que protección. Aquí hai toxos. Bueno, vedes, hasta aí, hasta eses árboles, que aí hai un río pequeniño. E andan por ali abaixo, mirade, as vacas de miña tía. Bueno, a ver, meus pais están ali tamén. Papi, saludas? É que aquí non se ve para saludar aquí. Pois mira, si algún de vos queredes mercala, ten moi bo precio, e aquí podese facer unha casa rural ou que se queira. Bueno, papi, dille aos amigos. E chao. Saludos. Saludos, amigos. Saludos a todos. Saludos, chao. Aquí hai un alambre Chao. que me está jodiendo. Si hai un alambre aí. Collín un alambre Bueno, aquí que me está jodiendo. Que lo puedo chao, poner amigos. por fuera.